Hoxe imos a viaxar con Álex Marque. Non é un vídeo de imaxes paisaxísticas de gran interés, sino que máis ben é unha visita a Cereixo e tamén nos achegamos ao Alto de Vinseiro. É un teaser sobre unha reportaxe que estamos facendo, que nos vai a levar tempo facela, de máis de 20 minutos de duración, en donde damos un repaso a toda a súa carreira de ciclista profesional que discorreu en Portugal na súa integridade. Dende o ano 2004 ata o ano 2022, Álex estuvo 19 anos de ciclista profesional e o segundo ciclista da historia que máis veces participou na Grandísima. Pero empecé a correr a primeira carreira foi con ese mallón, despois foi co de... Sí, fora con ese mallón, nas festas da Piringalla. O primeiro campeonato de España que compito, ti estabas presente, e fixen quinto, que acórdome que os xornais decían que era a revelación. A partir de aí, pois, houve unha secuencia de anos que fun, de feito o ano seguinte fun e fixen podio. Voltei para o Tavira, e ese ano foi o ano, digamos que deportivamente, aí foi o ano da explosión, non? Porque ganei moitísimas carreiras, o Gran Premio Costa Azul, que cheguei isolado despois de 60 km, foi unha... Ainda lle queda algo de portugués porque isolado é... Solciño, só falta solciño. Teño moitas, meto así moitas polo medio de portugués, pero bueno. 2013 foi o ano que ganei a Volta a Portugal, a Volta por excelencia. E tamén gañei varias carreiras ese ano tamén. Chámanlle Serra da Estrela porque está perto das estrelas, non? Entonces, pois, esa homenaxe tamén que fixen entrando meta, pois, señalando o ceo, a miña nai, a miña avoa, é un sitio moi especial que teño ganas de ir sin bicicleta e sin nada para voltar a revivir todo. E ves que estás pertiño e bueno, foi algo moi emotivo que de feito ves a fotografía ou ves o vídeo que estás entrando en meta, unha etapa desgastante, dura, con calor, e ves que cos pelos de punta, eso é algo moi especial. Notase ben e incluso traspasa a televisión cando Sí. Esperamos que disfrutedes desta viaxe como sempre.